Muy buenos días. Gracias, Vilagarcía. Siempre respondemos. Es muy difícil convocar ahora un evento de este tipo. Hace un año estábamos aquí con 600 personas y esta vez podíamos haberlo incluso superado. Pero con este problema que tenemos encima, tenemos que controlar el aforo. Pero aún así, presidente, aquí tienes a Vilagarcía, como siempre, acompañándote. Antes de empezar, me gustaría tener un recuerdo para las 619 personas que se fueron en Galicia con motivo de esta enfermedad terrible que nos asoló hace 4 meses y que nos sigue teniendo, de alguna manera, coartada nuestra libertad. Por todos ellos, por sus familias y por todas las personas que de una manera u otra han sufrido esta enfermedad, os pido un aplauso para todos ellos. El próximo domingo tenemos una cita fundamental. Tenemos que ir a votar a los colegios electorales y vamos a encontrarnos con un montón de papeletas. Algunas de ellas ni entenderemos bien los nombres, pero al final todo se va a resumir en dos opciones. Por un lado, una amalgama de partidos que muchos, ya os digo, ni conocemos, que lo único que quieren es sacar al presidente Feijóo de la Xunta. No tienen más objetivo, no tienen más proyecto para Galicia, no tienen más plan. El único plan que tienen es sacar a Feijóo de la Xunta de Galicia. Por otro lado, tenemos la opción de un gobierno serio, un gobierno responsable, un gobierno con experiencia, que sabe gestionar y que también tiene un único objetivo, pero en este caso es Galicia, Galicia, Galicia. Estamos en un momento muy delicado, donde venimos de sufrir una experiencia que no habíamos sufrido nunca antes. No sabíamos lo que era, la gran mayoría de nosotros, estar confinados 2 meses en casa, cerrar comercios, cerrar hostelería. Nuestro presidente fue el más valiente, el que primero decidió que Galicia había que cerrarla para preservar la sanidad de todos los gallegos. Este momento delicado lo quieren aprovechar algunos para meternos miedo. Los de la izquierda, en vez de hacer campaña para que las personas voten libremente y para defender la democracia que hemos conseguido durante tantos años, lo que nos quieren es meter miedo. Nos quieren meter miedo esos defensores de la democracia. No quieren que vayamos a votar. No quieren que vayamos a votar porque saben que mayoritariamente vamos a confiar y confiamos en Alberto Núñez Feijóo. Y eso, como digo, no les gusta. Pero nosotros vamos a ir a votar, porque vamos a tener unos colegios electorales que están elaborados, unos protocolos para que vayamos a votar precisamente con total seguridad. Una vez más, la Xunta de Galicia se ha adelantado y ha elaborado, junto con técnicos especialistas, protocolos exhaustivos para que ir a votar sea tan seguro o más que estar en una terraza, para que ir a votar sea más seguro más que estar en un restaurante o ir al supermercado como vamos diariamente. El equipo de Alberto Núñez Feijóo, en este caso capitaneado por nuestro presidente provincial Alfonso Rueda, han elaborado un protocolo que nos va a asegurar que no nos engañen. Tenemos que ir a votar. Presidente, queremos darte las gracias también, bueno, por todos los años que llevas dedicados a Galicia, por toda la dedicación, y queremos darte las gracias por la gestión que has hecho de esta pandemia. Has convertido a Galicia en un ejemplo para el resto de las comunidades autónomas. Hemos sido pioneros en un montón de medidas que luego han ido asumiendo otras comunidades. Hemos sido los primeros en hacer test rápidos en los coches. Salíamos en las noticias a nivel nacional. Porque en Galicia estaban haciendo esos test rápidos y el resto de las comunidades fueron detrás haciendo esos test rápidos también. Fuimos los primeros en crear residencias integradas, porque para el presidente Feijóo y para la Xunta de Galicia, para el Gobierno de la Xunta de Galicia, lo primordial eran las personas mayores. Esas residencias integradas consistían en una medida de separar, por un lado, para proteger especialmente a las personas que habían contraído la enfermedad y, por otro lado, en otras residencias, las personas que estaban libres de virus. Esas residencias integradas, donde se alojaban personas enfermas, se las dotó con personal sanitario para que estuvieran en las mejores manos en Galicia. Y así tenemos y hemos tenido la desgracia de perder a muchísimas personas mayores, que cada una de ellas es una desgracia para nosotros y para todas sus familias. Pero hemos protegido a muchísima gente. Hemos sido pioneros también en eso y nos han venido detrás las comunidades haciendo lo mismo que nosotros. Hemos sido los primeros en hacer al 100% de las personas de residencias test para saber cómo estaba su salud, a las personas residentes y a las personas que trabajan en las residencias. Hemos sido los primeros en hacer test serológicos para estudiar, hacer una evaluación de la inmunidad grupal que había en Galicia, porque los expertos les decían al Gobierno de Galicia y al presidente Feijóo que esa era la mejor arma para poder crear estrategias para enfrentar el futuro de la pandemia. Y hemos sido los primeros, y muy importante este caso, en salir de la alarma sanitaria, porque de alguna manera, poco a poco, con precaución, con protección y, como hacemos aquí en las cosas, en Galicia, con mucho sentidiño, había que reflotar de alguna forma la actividad económica de este país. No podíamos seguir encerrados, no podían las empresas seguir cerradas, no podían los empresarios, los trabajadores, los hosteleros seguir arruinándose día a día. Hemos sido, como digo, pioneros en eso. Pero todo esto, evidentemente, no es casualidad. Todo esto es fruto de una gestión, de una dedicación del presidente Núñez Feijóo, al que el próximo 12 de julio vamos a darle nuestra confianza. Decía que el próximo 12 de julio vamos a darle nuestra confianza, como dicen las encuestas. Pero no caigamos tampoco en esa trampa, no nos fiemos al 100% de las encuestas. En Galicia somos humildes y con trabajo y con humildad es por lo que hemos llegado y por lo que ha llegado el Partido Popular de Galicia, donde estamos, y el presidente Feijóo. Lo dicho, vamos a trabajar con humildad en esta campaña, vamos a seguir trabajando, cerrando esta campaña electoral con mucha humildad, como sabemos hacer aquí las cosas, pero también con el orgullo de saber que tenemos el mejor líder y el mejor candidato que se puede presentar a las elecciones gallegas. El próximo 12 de julio vamos a devolverle a Alberto Núñez Feijóo su dedicación, su entrega, su experiencia en gestión, llenando las urnas con papeletas del Partido Popular. Muchas gracias. Gracias, presidente. Moita Galicia que moito, moito é todo. Muy buenos días. Bienvenido, presidente, una vez más a Villagarcía, una vez más, hoy en campaña, pero tantas veces que has estado aquí, siempre con buenas noticias. Ahora estamos en un momento complicado, un momento de muchísima responsabilidad, pero estamos en campaña también. Por lo tanto, venimos a pedir el apoyo. Para esto son las campañas, a decir lo que hicimos y a decir lo que queremos hacer. Bienvenida, Ana, también. Muchísimas gracias. Estás poniendo un poco de sentidiño. Está poniendo, decía, un poco de sentidiño en esa comisión de reconstrucción. Estamos muy tranquilos sabiendo que está Ana Pastor ahí y yo le agradezco muchísimo. Ayer estuvimos en Salceda y en Tomiño, que encuentre también un hueco para echarnos una mano en la campaña, porque es parte muy importante de nuestras campañas. Bienvenido a todo el mundo, a los alcaldes, presidentes locales que están aquí, sobre todo a los que nos estáis acompañando, decía Elena, en En un aforo limitado, es cierto, tenemos que hacerlo así, hay que seguir haciéndolo así, tenemos que seguir siendo muy prudentes, pero tenemos que seguir empujando hasta el último día. Decía Elena que hay algunos que quieren meter miedo para ir a votar, es cierto, yo estoy seguro que lo van a hacer, estos últimos días especialmente. Y hay que preguntarse por qué algunos tienen interés en que la gente no vaya a votar. ¿Por qué a algunos les molesta que la gente vaya a decidir libremente votar a quien decida? ¿A nosotros o a otros? Esa es la primera pregunta que habrá que hacerse escuchando lo que me temo que vamos a escuchar estos días. Nosotros, presidente, por encima de las encuestas, que es verdad que hoy es el último día que se pueden publicar, que es verdad que son buenas encuestas, tan buenas encuestas como las que tenía el bipartito en el año 2009, tan buenas encuestas como las que tenía Touriño cuando le decía que era imposible que perdiera y era imposible que ganara Alberto Núñez Feijóo. Y todos sabemos lo que pasó. Perdió Touriño, ganó Alberto Núñez Feijóo. Por lo tanto, las encuestas dicen una cosa y el día 12 de julio, eso es lo que vale, se dice otra muy diferente. Por lo tanto, que nadie se fíe de otra encuesta que no sea ir a votar. Y eso es lo que pedimos, ir a votar en libertad, ir a votar con tranquilidad, ir a votar con seguridad, ir a votar, por supuesto, cumpliendo las prevenciones sanitarias. Los colegios están revisados, se ha auditado todo lo que tiene que ver con distancias. Va a haber gente ese día para indicarle a todo el mundo lo que tiene que hacer si hay alguna duda. En definitiva, va a estar todo preparado para que en estas circunstancias difíciles que todos estemos viviendo, ir a votar, como decía Elena, sea un acto tan normal como otros muchos que estamos viviendo estos días y a los que nos tenemos que ir acostumbrando. Lo digo porque estoy seguro que estos días los que probablemente en las encuestas sí que vean un anticipo de lo que les puede pasar van a empezar a utilizar de todo. También esto. Por lo tanto, estemos prevenidos y, sobre todo, digámoselo a todo el mundo. Y trabajemos como sabemos trabajar, como sabéis trabajar en Villagarcía, como se sabe trabajar en el Salnés y que como se sabe trabajar en todas partes cuando se está convencido y cuando hay confianza en la persona que nos pide el voto. E igual que en el año 2009 se dio aquella sorpresa, por lo menos para los que creían en las encuestas. Igual que en el año 2012, en lo más duro de la crisis, Galicia le volvió a decir a Feijóo que siguiera gobernando y que seguía confiando en él. Igual que en el año 2016, cuando se decía que era imposible, tres mayorías absolutas, qué barbaridad, eso no pasa en ningún sitio, en Galicia pasó. Y ahora otra vez, quien más se lo juega, quien más fácil lo tenía para decir que tres veces es suficiente, se da cuenta de la situación en la que estamos y dice por cuarta vez que pide la confianza. Y no le podemos fallar. Y habrá que decir en las elecciones, y habrá que repetir especialmente esta última semana, que las elecciones van precisamente de eso, de pensar quién se tiene que hacer cargo de Galicia a partir del día 13 de julio, de pensar en quién tiene la gente que depositar su confianza. Van a venir por aquí estos días, ya están viniendo este fin de semana, los del otro lado, los 10 o 12 tuvieron tiempo a dividirse durante esta legislatura, ya eran muchos en el año 2016 y se han peleado entre ellos, se han puesto a parir para entendernos y al final pues son muchos más, como siempre. Solo les une una cosa, que no gobierne Feijóo. Y a que nadie le quepa ninguna duda que si tuvieran oportunidad se unirían. Desde el minuto uno perdería muchísimo tiempo a ver cómo engordan el gobierno de la Xunta, cuántas consejerías más tienen que crear, como hicieron en Madrid con los ministerios, para contentar a todos los que van a querer entrar en ese gobierno. Se va a perder mucho tiempo, pero al final la alternativa es la de siempre. Otro día trajeron al señor ZP, que apareció después de mucho tiempo desaparecido, haciendo cosas en Venezuela todavía por explicar, para hablarnos de lo de siempre, para hablarnos de lo de siempre. Nos habló del prestige, nos habló del espíritu del nunca máis. Esas son las cosas que preocupan en Galicia ahora mismo. Esas son las cosas que a tanta gente que está viendo la que se viene encima, eso es lo que espera escuchar de alguien de un partido que espera gobernar Galicia a partir del 13 de julio. Dijo, por cierto, la única verdad, algunos dicen que fue un lapsus, yo tengo mis dudas, que los socialistas seguirían trabajando para que el salario mínimo fuera cada vez más mínimo. Esto lo dijo el señor ZP, probablemente el subconsciente, y sabiendo lo que le espera a Galicia si estén ellos, le hiciera decir esas cosas. Luego vino el señor Sánchez, estuvo ayer, presidente del Gobierno, ha estado una vez en Galicia en 2 años. Ha tenido ocasiones de sobra de venir aquí. Sabe que además en Galicia hay lealtad al presidente del Gobierno, incluso a Sánchez, por supuesto. Es el presidente de todos los españoles y la Xunta de Galicia, que siempre que ha tenido que decir algo, siempre que Alberto Núñez Feijóo ha tenido que decir algo, de lo que está haciendo el gobierno del señor Sánchez, que no le conviene en Galicia, lo ha dicho, pero siempre ha ofrecido lealtad, lo vimos en la pandemia. A pesar de eso, solo lo tuvimos una vez aquí, como presidente del gobierno. En campaña ha venido alguna vez más. Ayer dijo la frase definitiva que define perfectamente lo que han sido estos 2 años de socialismo en Madrid para Galicia. El señor Sánchez dijo que en Galicia al señor Feijóo ni está ni se le espera. Viene Sánchez a Galicia a decir eso. El que estuvo 2 años sin venir solo una vez es capaz de venir a decir eso ahora. Estuvo el señor Pedro Duque, en Pontevedra, por cierto, y cuando le preguntaron qué opinaba de que algunos destacados miembros del Partido Socialista, empezando por el ministro de Sanidad, por Fernando Simón, que yo no sé si es del Partido Socialista o no, en teoría es el que habla en nombre de todos, pero dijo una verdad fundamental, supongo que le tirarían de las orejas, que aquí se había hecho un trabajo excepcional en la pandemia. Cuando le preguntaron qué opinaba el señor Pedro Duque, ministro del Gobierno de Pedro Sánchez, sobre eso, dice: "No, no, es que aquí yo no vengo a hablar de lo que se hizo en la pandemia, vengo a hablar de las elecciones y las elecciones son mirar hacia el futuro". De eso nada. Las elecciones son decir lo que se hizo y lo que se quiere hacer. Las elecciones son decir la verdad cuando hay que decirla y mirar efectivamente hacia el futuro, pero con proyectos. Las elecciones no son decir, como dijo ayer Gonzalo Caballero, que va a seguir siendo díscolo porque Galicia lo necesita. Pero ¿cuándo ha sido díscolo Gonzalo Caballero? ¿Cuándo ha dicho, cuando todos veíamos que había cosas del Partido Socialista que claramente no beneficiaban a Galicia, cuándo le hemos oído alzar la voz? Jamás, jamás. ¿Cuándo ha dicho algo sobre Alcoa? ¿Cuándo ha dicho algo sobre todo lo que está pasando con las empresas del litoral, que vuelven otra vez a la inseguridad jurídica por la puerta de atrás con una enmienda, una ley de tapadillo? ¿Cuándo ha dicho algo sobre todas las cosas en las que se necesitaba una fuerza y una voz también de la oposición? Nunca. Nunca. Y esto es el cuento del PSOE y esto hay que saberlo a una semana de las elecciones. Por lo tanto, pongámonos a trabajar y pongámonos a explicar a la gente que esto va exactamente de decidir quién el día 13 de julio se tiene que hacer cargo de seguir gobernando Galicia o de gobernar Galicia por primera vez. ¿A quién le queremos confiar el gobierno de Galicia? ¿En manos de quién se quiere poner la gente? Yo no os voy a contar todo lo que ha hecho el presidente Feijóo durante estos años. Creo que lo conocéis de sobra. En 11 años nos da tiempo a conocernos todos muy bien. Digo, tres veces ya pidiendo la confianza y obteniéndolo por mayoría absoluta. Al final, por algo será. Todos estos que quieren que se vaya Feijóo no le van a pedir a la gente la confianza para ellos. Van a machacar esa idea unidireccional, obsesiva, que se vaya Feijóo. Feijóo tiene la culpa de todo. El PP tiene la culpa de todo. Lo que ha salido bien es a pesar de Feijóo y a pesar del PP. Pero ¿quién les puede creer eso después de 11 años? ¿Quién les puede creer eso cuando todos nos conocemos perfectamente? ¿Quién puede pensar que a estas alturas y después de todos estos años la gente no tiene claras una serie de cosas? Por lo tanto, no perdamos estos últimos días el objetivo fundamental. No perdamos el convencimiento de lo que nos interesa es que la gente vaya a votar en libertad el día 12, que participe masivamente, que no haya ningún miedo, que no haya ninguna confianza. No penséis que las encuestas dan votos. No penséis que todo lo que se publica diga que el PP lo tiene fácil, hace las cosas más fáciles. Al contrario, las hace más difíciles, porque nos podemos relajar, porque podemos pensar que no vale la pena, porque podemos pensar que todo está hecho, y no está hecho en absoluto. No penséis que todas las insinuaciones que va a haber desde ahora hasta el día 12 de que ir a votar a los colegios no es seguro, ojalá que no las haya, ojalá que no las haya, pero me temo que las va a haber. No penséis que no responden a otra cosa que a la desesperación, a pensar que la gente que va a ir a votar no les va a votar a ellos y a pensar que todo vale en democracia. No todo vale en democracia. Ir a votar es un derecho sagrado. Hemos hecho todo lo posible para que sea seguro y va a ser seguro. Por lo tanto, quedan estos días de trabajar muchísimo, quedan estos días, presidente, de decirte que Villagarcía, el Salnés, la provincia de Pontevedra no te va a fallar. Hemos pasado tiempos muy duros, hemos pasado tiempos de muchísimo sacrificio, hemos pasado tiempos de avances y ahora, por cuarta vez, queremos decir: presidente, confiamos en ti, Villagarcía no te va a fallar, Pontevedra no te va a fallar. Muchísima suerte y muchísimo ánimo. Cada Bos días, Villagarcía. Muchas gracias. Muchas gracias. Muchas gracias. Queridos amigos, muchísimas gracias por dedicarnos esta preciosa mañana del mes de julio para hablar de Galicia, para hablar de lo que nos une. Yo quisiera empezar por el principio. Y el principio es que yo vengo a pedir el voto aquí. Podíamos dar muchos rodeos y podíamos explicarlo de otra forma, pero, queridos amigos, el próximo domingo 12 vamos a decidir el futuro de Galicia para el año 20, 21, 22, 23 y 24. Por tanto, yo vengo a deciros que estos 15 minutos que os pido que le dediquéis a Galicia el próximo domingo son los 15 minutos que van a abrir la esperanza de superar la pandemia sanitaria en la que aún estamos y la pandemia económica y social en la que nos estamos cada vez sumergiendo más. Es importante, pues, que habléis con vuestros vecinos, porque todo está preparado para ir a votar, pero nada está decidido. Es importante votar porque quedando en casa probablemente ocurra lo contrario de lo que nos gustaría que ocurriese. Y es importante votar porque toda Galicia nos reclama nuestro grano de arena en el futuro de esta tierra. No podemos dejar a la suerte, a las carambolas, al azar o a los pactos de los perdedores el futuro de una tierra ganadora. Un futuro, lamentablemente, que está lleno de incertidumbres y que nosotros no queremos ocultar. Al contrario, que queremos combatir. Amigos y amigas, no demos nada por hecho porque nada está hecho. La abstención es un voto directo al multipartito. Yo no me presento para derrotar a nadie. Mi único objetivo es que a Galicia le vaya bien, que a los gallegos nos vaya bien. Y si el 12 de julio no votamos, ganará el multipartito y saldremos perdiendo la mayoría. Las victorias no se logran con las encuestas. Las victorias no se logran esperando a que otros voten por nosotros. Solo hay una manera de lograr la victoria electoral. Y la única manera de lograr la victoria electoral es yendo a por ella. Y la única forma de ir a por la victoria electoral es ir a votar. Y la única forma de votar es ir al colegio electoral, coger la papeleta del futuro para que Galicia gane, para que ganemos todos, para que gane este pueblo y sigamos unidos. Amigos, la única manera que tiene un político de pedir el voto es humildemente. Pedir perdón por las cosas que no ha sabido hacer, rectificar aquellas que ha hecho mal y pedirle a la gente humildemente que vote, y que vote por su futuro, y que vote, en definitiva, para seguir trabajando juntos. Por eso os pido que non deixemos de pedir o voto, nin por máis seguros que esteamos dos que nos van a ir a votar, nin por máis seguros que tamén esteamos da xente que non nos vai a votar. Pidamos o voto. E tamén, despois de pedilo, non deixemos de ir a votar. Por máis seguros que pensemos cal vai a ser o resultado, nin por máis seguros que esteamos de que o resultado vai a ser o que Galicia precisa. Hai que pedirlle os votos ás familias, a todas as familias, porque Galicia é unha gran familia. Hai que pedirlle voto aos veciños, porque en Galicia todos somos veciños. E hai que pedirlle o voto tamén aos que nunca votaron noutras eleccións, porque os que nunca votaron noutras eleccións non participaron de algo tan importante como é elexir limpiamente, democráticamente e de forma directa o presidente da Xunta de Galicia nas urnas. Que salga de forma directa e nítida, sin alteracións nin modificacións. Que saia directamente dos votos, porque é a decisión máis lexítima e máis limpa de unha democracia consolidada como a democracia de Galicia. Eu por iso, amigos e amigas, pídovos, insisto, que o 12 de xullo vayamos a votar xuntos e que enchemos as urnas de votos libres para avanzar xuntos nos próximos anos. Se non votamos, se os galegos temos que esperar a que a Xunta se decida despois de votar, entón Galicia permanecerá fragmentada durante 4 anos, en mans de políticos moitos, que teñen programas distintos, criterios distintos, decisións distintas, que eso é xustamente o contrario da unidade que necesitamos nos tempos tan difíciles que nos tocaron vivir. Queridos amigos, é a primeira vez na historia, dende fai máis de 100 anos, probablemente que cecais, a primeira vez na historia de España, donde a xente ten que acudir a votar cunha máscara. É a primeira vez que nos mítines nesta pescadería temos que guardar unha distancia entre nós. É a primeira vez que lle dicimos á xente que estamos nunha pandemia sanitaria, que o virus está aí, e que estará aí non durante semanas, sino durante meses e probablemente durante anos. E que por moito que toda a comunidade científica internacional estea buscando unha vacina, non a temos. E cando a tiñamos, haberá que fabricala. E botaremos moito tempo para fabricala e despois, cando se fabrique, haberá que implementala e tardaremos moito tempo en vacunar a miles de millóns de ciudadanos. Pero despois, haberá que ver os efectos que produce e haberá que ver si é determinante ou, pola contra, o que fará só será disminuir os efectos do virus. E haberá que ver si produce efecto ante todas as personas ou solo produce efecto ante determinadas personas. E haberá que ver tamén si esos efectos é só para as personas sanas ou, pola contra, as personas que teñen dificultades e patoloxías propias van a ser e van a ter os efectos que pretendemos. Por tanto, queridos amigos, estamos nunha pandemia sanitaria e a prioridade para calquer goberno serio é a pandemia sanitaria. Con independencia de calquera outra circunstancia, con independencia de que lle vaya ben ou lle vaya mal, pero o primeiro obxectivo de un presidente de un goberno serio ten que ser a saúde pública e ten que ser protexer a saúde dos galegos, como fixemos durante tanto tempo, durante tantas semanas e durante tantos meses. É por eso que non vamos a baixar a garda ningún minuto. E é por eso que vamos a seguir tomando decisións anticipándonos a calquera outra. E é por eso que acabamos de pedirlle aos nosos veciños da Mariña Lucense que extremen as precaucións. E é por eso, queridos amigos, en que lle vamos a pedir todas as medidas preventivas para que non haxa, en ningún caso, que deixar un balón por perdido, nin que haxa que arrepentirse por non tomar decisións, aínda que sexa con anticipación. Nos anticipamos para facer fronte ao brote máis duro que viviu nunca Galicia coa pandemia e nos vamos a seguir anticipando en cada lugar, en cada municipio ou en cada comarca de Galicia para garantir a saúde pública de todos os galegos todos os días, todas as semanas e todos os meses que aínda nos queda durante anos para resolver. Amigos, non nos temblará a man, non nos temblou nunca. O día 12 de marzo pechamos as clases. O día 13 de marzo pechamos os restaurantes, as cafeterías, os bares. E depois veu a noite do 14 de marzo e o día 15 pola mañá empezou o estado de alarma. Pero dende 1 de marzo, 15 días antes, estábamos comprando respiradores necesarios para que non houbera ningún hospital en Galicia que tuvera que elexir a quen lle poñía este respirador ou a quen non lle podía poñer porque non había. Empezamos con 160 camas de UCI. E cando chegou o pico de UCI, a mediados do mes de abril, tiñamos 400 camas de UCI disponibles. E por iso non as necesitamos utilizar. E por iso fomos quen, xunto con Canarias, de ter os mellores datos de número de falecementos por infectados. Como nos anticipamos, nos seguiremos anticipando nos próximos meses. Porque, queridos amigos, nos próximos meses, e lamentablemente cecais nos próximos anos, teremos que seguir indo con esa máscara. E teremos que seguir extremando as medidas de higiene. E teremos que ser absolutamente cuidadosos co ocio e coa nosa relación nos bares e tamén coas festas que fagamos nas casas. Por eso, queridos amigos, aínda que haxa 60 brotes en España e un en Galicia, para nós, ese un vale por 60. E para nós, ese un vamos a cuidalo ata o final. Propoñemos seguir traballando e facendo compatible a pandemia coa educación. Mirade, Galicia nos últimos anos foi quen de conseguir os mellores datos de PISA, é dicir, os que nos miden a calidade educativa, e ter os mellores datos en ciencias e en matemáticas e estar por riba da media de España, pero tamén da media dos países da OCDE. Conseguimos baixar o fracaso escolar do 26% ao 11%. Fomos quen de dar lingua inglesa, ademais da propia asignatura de inglés, a máis de 100.000 nenos nas escolas plurilingües de Galicia. Pero, queridos amigos, vamos a seguir apoiando a educación porque é o futuro. E os nenos nacen nas familias. E as familias para Galicia son prioridade porque non hai ningún país que teña vertebración, senón esa vertebración está baseada nas familias, en todo tipo de familias. E por iso esta comunidade autónoma é a primeira comunidade autónoma de España que ten as escolas infantiles gratis para todos os nenos e nenas, para todas as familias que teñan dous ou máis fillos, xa dende o segundo gratis e, por suposto, nos sucesivos fillos. E por iso acabamos de adoptar tamén outra decisión, que as familias de dous fillos ou as monoparentais de un fillo, a efectos fiscales, teñan o mesmo tratamento que as familias numerosas. Porque non queremos que nadie en Galicia teña un problema económico por ter un fillo. Por suposto que incrementaremos e duplicaremos as bonificacións para as familias numerosas a partir do terceiro e do cuarto fillo. Pero o que está moi claro é que para nós as familias siguen sendo fundamentales. E nas familias, xunto cos mozos, xunto cos nenos, os pais e as nais, están os avós, os maiores. Mirade, cando un político non ten respeto aos maiores, tampouco ten respeto aos seus pais. Cando un político cree que falar dos maiores é unha cousa que se deixa solo os partidos conservadores, pero é que hai algún político, hai algunha política que poda falar a xente sin pensar que os seus pais e os seus avós lles debe a vida? É que acaso hai algún político que non poda defender os maiores por riba de todo? Queridos amigos, para nós, servir a Galicia é servir aos nosos avós, ás nosas avoas, aos nosos pais e ás nosas nais. E o decimos claramente: para nós, Galicia é unha terra que respeta os maiores. E por eso multiplicamos por seis as plazas das residencias da terceira idade. E por eso, cando chegábamos ao goberno había 14.000 personas cobrando a lei de dependencia e hoxe hai 61.000. Pero nós propoñémonos tamén que Galicia non siga perdendo población. Mirade, antes dos anos 70, o número de bebés que nacían en Galicia cada ano eran 40.000. Por certo, gracias ás nosas avoas e tamén ás nosas nais. 40.000 cada ano. E a partir dos anos 70, nos anos 80, 90, baixamos a mitad. E agora nacen menos de 20.000. Pero, sin embargo, fomos quen nos últimos anos donde volvemos outra vez a crecer a economía de traer xente de fora pa aquí. E viñeron moitos venezolanos, e viñeron descendentes de mexicanos, e viñeron tamén descendentes de E de uruguayos, e de argentinos. E o saldo nos últimos 10 anos entre os que saíron de Galicia e os que entraron, dentro do ano 9 ao ano 19, foron 47.000 personas máis que entraron en Galicia das que saíron. Por eso, o mantra de que non temos unha boa sanidade e o mantra de que estamos perdendo población porque a xente se vai de Galicia son dúas grandes falsedades. No maior test de estrés que sufriron os servicios de saúde de España, que foi a pandemia, resulta que o Servicio Galego de Saúde sacou a mellor nota. E durante estos anos que se contan as persoas que entran e salen, resulta que entraron 47.000 personas máis en Galicia das que saíron. Por tanto, o problema de Galicia non é que a xente se vaya. O problema de Galicia é que os nacementos son inferiores aos falecementos. Por eso, vamos a seguir traballando para que a xente que veña a Galicia poda ter un rural axeitado e a xente que vive no rural poda vivir do rural. E por iso Galicia é a única terra de España, dende fai anos, onde non se paga un euro de impostos para comprar, vender ou permutar un viñedo, unha parcela agraria ou unha parcela forestal. E por eso, queridos amigos, estou convencido que temos futuro. E proba de que temos futuro que nos últimos 10 anos a comunidade autónoma que máis incrementou a renta per cápita foi Galicia. E claro que temos futuro, porque a comunidade autónoma que tuvo unha balanza comercial, é dicir, as exportacións superaban as importacións, as ventas superaron as compras, foi Galicia. E claro que temos futuro, porque se hai unha comunidade autónoma que foi capaz de chegar a fin de mes todos os meses, sin pedir cartos ao goberno central, pagando o que se debe e atendendo as facturas, esa foi Galicia. E somos unha comunidade que paga, que é o contrario de deber. Mirade, cumplimos todas as reglas que a Unión Europea lle pide aos grandes países de Europa. O que se chama o déficit, que é a diferencia entre o que se gasta e o que se ingresa. Non sei cantas familias en Vilagarcía poden vivir en déficit, pero me imagino que moitas non. E durante moito tempo, ningunha. Pois esta gran familia, que é o Goberno de Galicia, ten que ter claro que un político non ten diñeiro para gastar sin autorización da xente. E cando podemos decir que hoxe Galicia é a comunidade autónoma que menos se endevedou nos últimos 10 anos e que, sin embargo, foi a que máis pagou e que, sin embargo, foi a que máis invertiu con cargo ao seu propio presuposto e que, sin embargo, foi a que unha das que máis creceu en España nos últimos 5 anos, é porque fixemos as cousas con sentidiño, como nos enseñaron na casa. E agora, queridos amigos, agora con este aval dos feitos, eu veño a pedir outra vez, humildemente, a vosa confianza. Eu veño a decir que sigo disposto e seguimos disposto este gran equipo da Xunta de Galicia, con conselleiros e conselleiras e con directores que teñen que é o goberno con máis experiencia de España neste momento. Vimos aquí a comprometernos unha vez máis a xestionar a sanidade, a educación, os servicios sociais, a economía, as obras hidráulicas e as obras públicas. Mirade, seguro que podería ter acertado máis ou menos. E tamén seguro que cometí moitos máis erros dos que eran razonables, pero nunca lle faltei o compromiso con Galicia. Son hoxe presidente de Galicia gracias aos 11 anos largos de confianza que Galicia nos otorgou. E volvo a presentar a candidato á presidencia de Galicia non polo que fixe, senón polo que estamos dispostos a seguir facendo. Vos podo asegurar, non vou acertar sempre, pero, dende logo, non vou a equivocarme para nada aposta ou adrede ou a conciencia por perxudicar a un e beneficiar a outro. Poderá gustar máis ou menos o que digo, pero sempre procuro decir o que quero facer. Eu nunca prometín imposibles, pero sí me comprometo a facer todo o posible para intentar buscar solucións aos problemas de Galicia. E, dende logo, sí me comprometo a non crearlle ningún problema a Galicia, a non ser un problema senón parte da solución, a non ter plantexamentos sectaristas ou sectarios porque este vota ou este non nos vota. Queridos amigos, Galicia é unha familia, en esta familia caben todos e este goberno é un goberno para todos e este presidente está a disposición de todos, a orden de todos. Amigos, creo na política e creo na palabra. E cando se dá unha palabra hai que cumplila. Mirade, neste mismo local, cando gobernábamos en Vilagarcía e cando non, cando sacábamos bo resultado nas eleccións xerais e cando sacábamos peor, neste mismo sitio me comprometín, a pesares da crise económica, aínda temos hoxe menos cartos na Xunta dos que había no ano 2008. Estuvimos vivindo durante 12 anos con menos diñeiro que o goberno anterior e estamos de pé e pagando as facturas e non deixando de ver e non gastando máis do que se ten. Me comprometín a facer o que non fixeron os demais, con moita pasta, por certo. Me comprometín a facer unha remodelación, modernización e ampliación do Hospital do Salnés. E iso está feito. Por tanto, queridos amigos, cando nos dicen por que tuvemos mellores resultados que os demais na sanidade, porque duplicamos o Hospital da Mariña Lucense, porque duplicamos o Hospital do Salnés, porque fixemos un edificio de hospitalización en Ourense, un hospital que tiña tres camas por habitación e un baño cada tres habitacións cando chegamos. Porque equipamos completamente o Hospital de Lugo. Porque donde había un edificio en altura con 20 plantas, donde non se podía practicar asistencia sanitaria para medio millón de personas, que é a área sanitaria do sur, a área sanitaria de Vigo, contra vento e marea, fixemos un hospital que nos costou 350 millóns de euros e que durante a pandemia demostrou que é un dos grandes hospitales de Europa. Por eso vencimos a pandemia e por eso vamos a seguir loitando para vencer esa pandemia que aínda temos. Queridos amigos, na área sanitaria de Pontevedra o Salnés, empezamos polo Salnés. Aínda nos quedan algúns axustes e algunha superficie que remodelar, sin duda. Pero ampliamos o bloque quirúrxico e ampliamos as urxencias e ampliamos o bloque obstétrico, os partos, e ampliamos o hospital de día e fixemos nada máis e nada menos que unha obra de 10 millóns de euros, que se dice pronto. Para os que aínda pensan en pesetas, 1.600 millóns de pesetas. 1.600 millóns de pesetas. Pois ben, agora vamos a mellorar a central de esterilización e vamos a seguir traballando. Ampliamos a terceira planta de hospitalización e incrementamos un 45% o número de camas. Isto é o que fixemos. E agora queremos que nos cedan un solar para facer un centro de saúde. Espero que sea posible. Por tanto, queridos amigos, cos votos o que fixemos foi pagar 500 familias todos os meses a lei de dependencia en Vilagarcía. 500. Todos os meses. Durante estos anos. E, por suposto, que traballamos coa igualdade e cofinanciamos o Centro de Información á Muller. E no eido educativo fixemos dúas escolas infantís, unha en Carril, con 69 prazas, outra en Vilaxoán, que vamos a poñer en marcha este curso, con 82 prazas. Estamos traballando no mantenimento das escolas municipais infantiles. E a ratio de atención aos nenos de 0 a 3 anos en Vilagarcía é do 47% e a Unión Europea propón o dato óptimo do 33%. Pois ben, en Europa o 33, en Vilagarcía o 47. E vamos a seguir traballando en centros educativos, en Arealonga e o Armando Cotarelo, ampliando e mellorando. En este verán do ano 2020 vamos a aproveitar para facer obras en Castro Alobre, en a nova biblioteca, e tamén nos aseos dese colexio. Por eso, queridos amigos, vamos a seguir traballando. E eu estou absolutamente convencido que Vilagarcía, goberne quen goberne, para nós é unha das principales cidades de Galicia. Non teñades ningunha dúbida ao respecto. E seguiremos traballando por vos. Por qué? Porque Vilagarcía O Partido Popular de Galicia nos deu este pobo a maioría para gobernar. E, por tanto, temos o compromiso de devolver esa confianza. Entendemos que a candidatura Illas Cíes Parque Nacional Illas Atlánticas ten que ser patrimonio da humanidade. E aquí non hai galegos de primeiro ou de segunda. E aquí o Parque Illas Cíes Illas Atlánticas ten que ser patrimonio da humanidade para todos, tamén para Vilagarcía. Por suposto que sí. Por iso, queridos amigos, vamos a seguir traballando e non teñades ningunha dúbida que non vamos a dar un balón por perdido. Ahora vimos de un sector, de ter unha reunión co sector do mar, moi potente, de moita xente. Antonte estábamos en Cambados e recordábamos que nestos dous premios que houbo ahora en España e en Francia, os viños de Rías Baixas sacaron 46 medallas, 46 medallas. Por certo, con cata cega, sin saber a marca, nin a denominación de orixe. Queridos amigos, nunca fixemos tanto viño, tanta calidade de viño e nunca se exportou tanto viño como agora. Nunca pescamos tanto como agora. Nunca replanteamos 13 millóns e medio de metros cuadrados para sementar e despois poder facer marisqueo recuperando esas zonas. As cotas de pesca nos últimos 10 anos creceron en Galicia un 70%. Por eso, queridos amigos, ben vale a pena seguir traballando. E non é bo para Galicia un goberno que renuncie aos seus compromisos para ser goberno. Os programas electorales non se subastan. Os programas electorales non se modifican, nin se quitan páxinas porque o teu socio non lle gusta e a ti non che gusta a páxina do socio e así durante 10 programas electorales que ao final nadie conoce exactamente que é o que se vai a facer. Non é bo para Galicia un goberno que tarde tanto tempo en entenderse a sí mesmo. Non é bo para Galicia un goberno de 10 que faga goberno pola mañá e oposición pola tarde. Non é bo para Galicia improvisar nos momentos de dificultade económica. Queridos amigos, lamentablemente non somos portadores de boas noticias. A economía se está destruindo. Os postos de traballo se están destruindo. España vive nunha especie de analgésico chamado tranquimacín, que son os ERTES. Hai millóns de españoles en ERTE. Hai máis de 260.000 familias galegas en ERTE. E cando chegue o 30 de setembro e se desconecte o ERTE, veremos exactamente cantos postos de traballo van a quedar. E veremos a crudeza da crise económica. E veremos o endeudamento masivo que vai a ter que suscribir o Goberno de España, deuda pública ata o ano 2050. E veremos, por tanto, a necesidade de non hipotecar 4 anos de Galicia por non ir a votar o domingo. O domingo vayamos todos a votar. Non hipotequemos o noso traballo, a nosa familia, a nosa economía e os nosos servicios públicos. E volvo a reiterar, hai que seguir xestionando, porque o peor da pandemia a vencimos, pero o virus no. E o dixemos onte e antonte, todas as semanas e todos os días, e o seguimos dicindo hoxe e o diremos mañá e despois das eleccións e nos seguintes meses. Queridos amigos, sigámonos anticipando e sendo rigurosos coa pandemia. Evitemos os contactos. Evitemos a forma de vivir pensando que non hai virus cando o virus está esperando por nós. Si confiades neste goberno con experiencia, con programa e con xestión acreditada, si confiades en min como presidente, eu veño aquí diante de Ana Pastor, diante de Alfonso Rueda, diante dos compañeiros que conformamos a candidatura, diante da portavoz do Grupo Municipal en Vilagarcía, o Partido Popular, diante de compañeiros como Palmou, que foi unha persona clave na época de Fraga. Recordará el e eu e os que estábamos alí. Recordarán que no mes de xuño do ano 2005 as enquisas tamén decían que íbamos a gañar. Pero as enquisas, enquisas son. Ahora dicen que vamos a gañar seguro. E eu reitero, as enquisas, enquisas son. Prefiro perder nas enquisas e gañar nas urnas. Non me vale para nada gañar nas enquisas e non sacar maioría absoluta nas urnas. Pero decía que recordamos perfectamente no mes de xuño do ano 5, cando Fraga sacou un resultado excepcional. Nunca xamais se acercou o Partido Socialista a ese resultado na historia do país. O 45,8%. E despois, por unhas docenas de votos, perdimos a maioría absoluta. E despois sabemos o que pasou. Por iso, queridos amigos, aquí non votou ninguén. Aquí non hai un voto na urna porque nin siquiera a urna está aberta. Non vos deixedes relaxar polas enquisas. Que as enquisas sirvan de revulsivo. Que as enquisas sirvan de ansias de victoria. Que as enquisas nos den folgos para traballar a tope. Que as enquisas nos fagan recoller e percorrer as parroquias, os lugares, que as enquisas nos permitan darlle as papeletas á xente do Partido de Galicia, que as enquisas sexan simplemente un anticipo do que pode ocurrir o domingo. Pero, queridos amigos, vos podo asegurar que non vou a deixar de traballar un minuto, nin un segundo, nin unha décima de segundo. Sei perfectamente que para ser presidente da Xunta de Galicia é necesario recontar os votos, finalizar o reconto electoral, finalizar o día das eleccións o 12 e despois, a partir das 11 da noite, queridos amigos, festexar a victoria de Galicia. Vamos a traballar por Galicia, porque solo nos debemos a Galicia. Moitas gracias, moito ánimo e adiante. Galicia voltou, Galicia voltou, Galicia voltou, Galicia voltou, Galicia voltou, Galicia voltou, Galicia voltou. E cada ansia co seu conto, o que sinto e se os conto, o cantar duns dos outros. Galicia é moito, moita Galicia, pena, loito, festa, ledicia, chea abondosa de vida. Galicia é moito, moita Galicia, flores, froitos, espiños, espiñas, a natureza é raíña. Galicia é moito e por todo o mar, húmedo ceo e terra chá, Galicia donte doxe e mañá, Galicia eterna, Galicia xa. Galicia é moito, moita Galicia, noutro tempo, nestes días e os que veñan a benvida. Galicia é moito, moita Galicia, arte arroubo de antoloxía, a nosa historia, xeografía. Galicia é moito e lar e fogar, avoa, nai, muller, filla, irmá. Galicia é fecho do mal ollar, Galicia aberta de par en par. Fora meigas, veña fía, turuxo e bruxería, veña cougo, romería, a nosa sabiduría que de ouro é un tesouro, repenicar de todos, canta doce, canta forte, canta moito, canta coro. E cada ansia co seu conto, o que sinto e se escoito, o cantar duns dos outros. A noso xente, o meu pobo, os das presas, os de amor. Moita Galicia, que moito, moito é todo.